non sei como non nos deixou despois do que lle fixo. Xa, pero ela non lle sabía poñer nome ao que estaba pasando, entendes? Daquela non se falaba destas cousas, Lourdes. Si, pero ela era unha muller inteligente. Sí, claro que era, pero era a súa parella, ela quería moito. Pouco a pouco, ele foi manipulando, foi convencendo. Claro, cando tú queres moito a unha persona, non ves máis aló, hasta que acabou totalmente confundida. Sí, eso é certo. Claro. Viches o das noticias? Eu de esa non me creo nada. Quere gañar cartos a costa de él. Cartos? Eu creo que os cartos non reparan unha agresión que pode dañar toda a túa vida e condicionar toda a túa vida. De feito, hai moitas vítimas que renuncian á súa indemnización somente por ser creídas, sobre todo cando o home que agrede é moi coñecido, e isto non pasa noutros delitos. Non me tocan se non quero. Tan mal non o estaría a pasar, se non lle mandou parar. Porque son situacións ás que estamos acostumadas. É difícil poñer límites. E máis, cando quen o fai é un rapaz no que confías. Quedas paralizada. Ademais, ela nin sequera é maior de idade. Hoxe en día xa non se pode ligar, porque enseguida te acusan de calquera cousa. Hai mulleres que salen, emborráchense, e despois pasa o que pasa. As mulleres tamén temos dereito a pasalo ben igual que a vos. Que che sonría, que che baile, calquera cousa non che dá dereito a nada. Primeiro terás que preguntar, e despois xa verás como non te van acusar de nada. Pero Pilar, é que hai mulleres que non denuncian. Xa. Hai que entender que é moi difícil a vergonza que van a pasar a expoñerse en algo tan importante como a súa intimidade, a súa vida personal. Despois os agresores casi sempre son do ámbito cercano, compañeiros de traballo, profesores, jefes ou incluso mismo da familia. Entonces, todo eso é moi doloroso, moi delicado de contar. Teñen que ter moito valor para denunciar. A violencia sexual ten moitas capas. Hai que ver máis alón. Muda o foco. Muda o foco. Muda o foco!